Pois Xosé Iglesias é capitán de barco, pero el lle gusta que lle chamen eu mariñeiro, prefiero o termo mariñeiro. sentirme como que verdadeiramente son, non? Un mariñeiro é o que fun sempre toda a vida, nacín dende neno sendo mariñeiro e quero seguir, e se pode ser, quero morrer sendo mariñeiro. Bueno, eu a Xosé o conozo polo Facebook, polas redes, porque faz uns vídeos fantásticos que colgas nas redes, dende o mar, dende faenas, cunha música moi bonita, ademais. Eu vos aconsello que os vexades, Xosé Iglesias, en Facebook. E a razón pola que Xosé está aquí, eu quería falar con ele porque despois do 27 de febreiro, despois da manifestación que houbo pois de todo o sector do mar, parece que quedaron así as cousas, que non pasou nada, non? Sí, parece que non pasou nada, sí. Non solamente parece que non pasou nada, que parece que o que se está decidindo a través da Xunta é, bueno, xa que se manifestaron, vamos a castigalos, non? Vamos a castigalos, por exemplo, a nosa flota, pois pechándonos a campaña da Sarda prácticamente sin abrila, non? Porque hubo barcos que subiron a arriba, estuveron un día e se teñen que baixar para baixo. Eu, por exemplo, oficio que ando, que as collo involuntariamente, porque como a Sarda ven facendo o seu percorrido tradicional histórico, porque ademais é un percorrido histórico e secular, mallan na mesma rede que pescaban os meus tartaravos, bueno, pois eu teño que collelas involuntariamente, oxalá poder afirmar onde non as podera coller, pero que as teño que coller e teño que tiralas ao mar, desgraciadamente, porque, según eles, xa se acabou a cuota. O sea, que me preguntas que resultados ata o momento dou a manifestación. Polo momento os resultados son todos nin puto caso, non existimos. Sí, perdona, non existides, non? Parece que non existides, o pleno do galego do Consello de Pesca... Diz que foi un cachondeo, polo que me contaron, diz que foi un cachondeo. Non sabemos nada. Non saliu ningunha comunicación clarísima dese pleno, máis ben parece que foi así unha cousa moi silenciada, non? Sí. O pleno levaba 2 anos sin convocarse prácticamente, e a conselleira decidiu convocalo e facer deso unha saída honrosa para ela para non dimitir. Ou esa é a impresión que eu teño, non? O que fixo. E hoxe salía no Faro de Vigo, en La Opinión Coruña, un dato que a mí me gustaría compartir contigo, non? Que ao parecer dende o ano 2009 reduciuse, son datos do Instituto Galego de Estatística, son datos oficiais, pasaron as afiliacións do réxime especial do mar de 24.860 a 20.830, polo tanto, un 16% menos dende 2009, dende que o señor Feijóo está no Parlamento, bueno, como presidente da Xunta, non? Alegan decía a noticia, non? Que se alegan 3 razóns para isto: a escasez de cotas, a caída da produtividade e a falta de relevo xeneracional, non? Está claro que non están sendo anos bons para o mar, para o voso sector, e agora acabamos de saber que vos pecharon a Xarda para artes varias ou artes menores, pero polo que eu estive vendo é algo semellante ao que lle pasa a outros sectores como o do cerco. Que opinión tes tú todo desto? A ver, eu que vexo que dende que entrou este goberno a gobernar, fixo todo a prole en contra nosa, non? O primeiro que fixo xa o día seguinte de entrar foi sacarnos ese seguro que tiñamos os mariñeiros que levaron os nosos antepasados loitando por el, que era un seguro en caso de que nos morréramos, que as nosas viúvas e os nosos fillos tiñen aí, eso foi o primeiro que fixeron. O segundo foi vender os helicópteros de salvamento marítimo. Ora, se temos calquera emergencia nos lo cobran, privatizar todo, non? O que fixeron tamén foi en Europa non loitar absolutamente polas cuotas, non solamente non loitar, senón animarnos a despedazar os barcos, non? Eu sei que hai armadores que a Xunta fala con eles e lle dá a posibilidade de pagarlle moita pasta para que cesen a súa actividade, porque claro, xa se viu coa lei da agricultura a intención que teñen, que é eliminar canto máis barcos mellor para ter o terreo libre, para que veñan as empresas de fora, se instauren aquí e implanten esas mega saulas de salmón que queren, esas mega piscifactorías, non? Relevo xeracional
nas cidades sempre vai a ser máis difícil que nos povos, non? Pero, por exemplo, en povos como Fisterra, por exemplo, que eu son próximo dali, eu son de Cee, na Costa da Morte, en Camariñas, seguramente que habrá moita xuventude que queira acceder ao mar. O que pasa é que, claro, ven o que lle está pasando aos seus pais, como, por exemplo, pode ser eu, non? O meu fillo, o que me están facendo a min, que é roubarme os meus dereitos históricos de pesca, que o que está pasando, pois claro, o normal é que a xente acaba aburrida e diga esta profesión non, porque son inconvenientes por todos os tipos. Se non é diario electrónico, é o diario escrito, se chegas... Eu sempre digo, ora, Pilar, mira, o temporal, ora mismo, que temos os mariñeiros, non está no mar. Nós xa estamos cansados de capear temporales de forza 8, de forza 9. Eu mismamente este mércores me fallaron os partes meteorolóxicos, e me encapillou o barco moitas veces, me tuven que joder. Pero eu lle temo moito máis a ese temporal que está o do bregar o porto, entrar e mirar o cantil da lonxa. Aí está o verdadeiro temporal. Está a Xunta, que se non é a Xunta son os inspectores comunitarios, se non son os inspectores comunitarios é a Seprona. Nos tratan peor que delincuentes. E nós somos personas simplemente que vamos ao mar a buscar alimento primario. O ser humano vive do peixe, de comer carne. E a nós, ahora mismo, nos están tratando como delincuentes por ir en busca do alimento primario. Encima, co risgo, dende sempre, de que se afunda o barco, de meter en risco as nosas propias vidas, algo completamente injustificado. É que a realidade é que é moi dura. Estamos vivindo uns anos, eu vou dicir, os anos máis oscuros de todo, non? Donde todo o que facemos está mal, non pesquedes isto, donde salen nos periódicos calquera incidencia que faga un barco, se sale no periódico, mira este delincuente que colleron con 20 kilos de sarda máis. A min, É unha campaña de fíjate, criminalización o que me pasou a min no meu barco, increíble, non tuveron collóns a meterme unha multa en 12 anos que teño como o barco. Por qué? Porque eu ando legal, ando cas miñas redes reglamentarias, ca altura reglamentaria. Sabes por que me quixeron multar e non foron capaces? Pois miraron os anos atrás, e me chegou unha multa de fai 5 anos porque dis que descarguei 50 kilos de sarda máis. Que che parece? Fai 5 anos. Fai 5 anos, 50 kilos, que supondrá 50 kilos en unha cousa tan grande como é o océano, un peixe que se move por todo o océano, que é a sarda, e que lle rouben, porque non me están roubando a min, lle están roubando ao meu fillo. 200 e pico euros de multa que me van a meter, e que hai que ter cara dura. Eso me resulta familiar, porque cando a xente do cerco estaba acampada aquí, empezaron a chegar de súpeto reclamacións de anos atrás. Sí. É dicir, por que agora? Porque ademais parecía que viñan así todas de golpe. Entonces podemos certificar que este goberno non é como di el, que mira polo sector e que quere apoiar o sector, senón que está facendo o posible para afogarnos por todas estas maniobras que fai. Que pensas que debedes facer dende o sector do mar? E cando fago do sector do mar, para min foi exemplar a manifestación que se fixo en Compostela, aínda que intentaron como de cote, non? Criminalizar, que intentaron acalar, intentaron minimizar a cantidade de xente que había en Compostela. Que agora? Porque parece que quedou todo así un pouco en stand-by, non? Que pensas que se debedes facer? A ver, en este aspecto sempre fui un mariñeiro que pensou casi como un pouco diferente aos demais, e sempre fui un partidario, se todos pensaran como eu, sempre fui un partidario dende un primer momento que nos meteron estas cuotas ridículas de parar toda a flota. A ver, eu penso que as cousas se consiguen loitando. Se parou a lei da acuicultura foi porque nos viron os dentes, viron que realmente existíamos como sector, aínda que agora está tan subdividido, que si arrastre, que si cerco, que si artes menores de anzuelo, que si... eu penso que o que nos queda é a unión de todos outra vez, e loitar porque nos saquen destas cotas ridículas. A ver, hai un dato curioso. Por exemplo, na Coruña, no porto da Coruña, eu teño un barquiño de 9 metros, levo con el 12 anos, pero antes anduve o Gran Sol, e sei o que é traballar ala arriba, e sei o que era a flota da Coruña, o que supuso para a Coruña Alonso do Muro. Ningún destes grandes centros comerciales que hai agora
que hai un montón deles, algúns, hai tantos que incluso algún tuvo que pechar, daba nin a mitad de traballo que daba Alonso do Muro da Coruña. Alonso do Muro da Coruña nos anos 50, aquelo era calquera persona que quixera traballar conseguía os cartos que quería. Eu me acordo cando estaba estudiando no ano 1000, bueno, non fai tanto, pero fai 20 anos na laboral, pois iba todos os días a chegada dos barcos do Gran Sol, e que era impresionante, chegaban antes barcos do Gran Sol. Ti fíjate como cambiou a cousa, e que supuso entrar na Unión Europea, e que supuso non ter políticos que miraran por nós en Europa, que había unha flota que chamaban a flota dos 200, dos 200 barcos, solamente na Coruña. Bueno, ti sabes cantos quedan agora, Pilar? Dime unha cifra que digas ti escandalosa. Sei non porque te escoitei, te sentí bueno, máis pues veces mira, falar, pero quedaban me parece tres barcos. Un deles afundiuse foi pouquiño, novo Jundiña. Sí, sí. De 200, e os que hai agora, que agora quedan dous, dunha casa que chaman Casa Planas, incluso hai épocas que teñen que estar parado porque non teñen cuota. E, sin embargo, dáse ahora a casualidad que o Gran Sol, teño amigos que están pescando no Gran Sol ahora mismo, caes ao fondo de mar e che comen as merluzas, che coman os rapes porque está aquelo abarrotado. A única especie ahora mismo que non está moi tal é a cigala, pero do resto está o caladeiro, pero a tope, non? Con isto che quero dicir que a intención deles é que desaparezamos. É unha cousa, pois, eu cando os vexo falando na televisión que miran por nós, que loitan, é unha cousa completamente ilóxica, non? E nós, como galegos que somos, e sin algo destacamos no mundo, foi por descubrir caladoiros que ninguén sabía que existían, e máis polo noso poder como gandeiros, tío, temos que seguir loitando por sobreexistir. Eu o que lle diría a todo o mundo, os meus compañeiros, era que deixáramos as rencillas atrás que hai, e que nos volvéramos a xuntar todos, e que puxéramos que déramos un golpe sobre a mesa. No, aquí está esta flota, aquí estes mariñeiros que son lobos de mar de toda a vida, e que lutasen por nosos dereitos. O que está claro que eles que non miran, nós sabemos que van a Europa e tin que miran polas cotas e miran por todo o contrario, que ahora mismo, ti fíjate, estamos en un punto que Europa en este momento non recoñece a Galicia como unha nación altamente dependente da pesca. Joder, que vayan a Fisterra, que vayan a Camariñas, que vayan a Bueu, que vayan a Cangas, de que viven esos pueblos e non da pesca. Pois Europa en este momento non o sabe, porque eles van alá e miran, pois por eso en buscar cartos para montar piscifactorías aquí, mega piscifactorías, eles están ahora mesmo empeñados en que as 40.000 toneladas de salmón que importamos de Noruega que se teñen que facer aquí. E non o queremos porque vai a ser a nosa ruína, non? É curioso, cando falas desto da piscifactoría de Noruega, sí. O primeiro que me ven á mente, porque acabo de estar con eles, son os mariñeiros de Longhop e o problema que teñen, que están reivindicando as súas pensións, non? Despois de anos traballando en Noruega. Entonces, inevitablemente o subconsciente fai aí unha conexión un pouco curiosa. Sí. A Consellería vai seguir cas mesmas, bueno, esta conselleira, a señora Rosa Quintana, o seu gabinete, parece que siguen ca mesma dinámica, non cambia nada, está montando mesas de traballo agora, non? Despois de 4 anos no goberno, agora se dedican a facer mesas de traballo. A xente evidentemente as utiliza. Hai uns días estaban unha delegación de eurodeputados, pero bueno, a mí me chamou moitísimo a atención o pouco espazo de tempo que se lle adicou, non? E tamén volve a salir o mesmo, non? É o calado que están os medios sobre este tipo de visitas, cando eu entendo que se lle hai que dar moita cobertura informativa, non? Nesta ocasión, por exemplo, eu formo parte dunha asociación que se chama Asoar Armega, que é a Asociación de Artes Menores de Galicia, que é unha asociación que se leva moito tempo funcionando. Alá estuvo o noso presidente, cantoulle as 40. De feito... Tivestes oportunidade, entonces... Sí, de feito, a min díxome que o tío aínda se levantou da mesa, porque, claro, estaba escoitando cousas que non quería escoitar, non? El díxolle a verdade, díxolle que o goberno vai predicando por aí, vai orando, que esta é unha terra na que todo é maravilloso, na que nos tratan con cariño, cando é todo o contrario, non? O que nos tratan é a paus.
Xa se viu o que se fixo o cerco, é que eso non, tamén non lo fan a nosa, é que a nosa as putadas estas xa non las levan facendo anos atrás. Hai uns vídeos que teño en internet de tirando a Sar do Mar, xa os gravei fai 5 anos, xa empecé fai 5 anos a gravar vídeos así, pois diste, pero como vas a tirar o peixe ao mar, joder, que eso é alimento, que mismamente teño pensado, mismamente a xente pois psicologista, como tiras, leva yo a xente pobre, pero que non me deixen, non nos deixen, queren que tiremos, queren que o tiremos ao mar. Entonces, cantoulle as 40, lle dixo que sí, que aquí non é para nada a realidade que mostra a Consellería, non? Estamos en un momento no que a flota de baixura ten unhas cotas ridículas, tamén se lle fixo o reparto por históricos. No caso da sarda tremendo, porque claro, como a sarda baixa polo Cantábrico, a sarda se quedou toda, a pescaron os vascos, encima ainda pescaron demais e estamos pagando a cuota a sobrepesca deles, e encima estamos sin históricos, porque aquí, cando chegou, xa estaba a cuota pechada. Os do cerco, igual, non? Pasaron de pescar, de ter unhas cotas máis ou menos dignas diarias, a prácticamente barcos ter que amarrar si van pola lei ao mar en 4 ou 5 días. A mellor por eso non saliu tanto na prensa, non? Porque claro, tampouco saliu na prensa o dossier que os compañeiros da Cerga e do cerco lle presentaron pois ao comisario de pesca, coas súas reivindicacións e coa súa realidade. Sí, sí, o que pasa que eu tamén fago unha reflexión aos mariñeiros, porque en esta terra, por unha parte, temos a eses lobos de mar, eu me considero un lobo de mar, e os meus compañeros os consideran os lobos de mar excelentes, temos esa doble moralidade, non? Por unha parte, querer que a cousa vaya ben, non? E por outra parte, pois, como quen di, apoiar o enemigo, non? Porque, precisamente, si está gobernando quen está gobernando, moitos dos votos son dos mariñeiros. Entonces, eu lle diría aos mariñeiros que temos que ter un pouco de criterio político, e temos que mirar que partidos ahora mismo podrían en Europa, que é onde se coce casi todo, non? Defendernos, ou non, e creo que si foran as cousas por aí, as cousas iban a cambiar moitísimo, non? Porque realmente hai xente nesta terra que sí, que estaría disposta a que as cousas mudaran. Eu sei de certo que as cousas mudarían, pero 100%, non, o que está pasando agora é que é o último. Eu, se tuvera que firmar, que se me presentaran un libro terrorífico da pesca, donde pasara o que está pasando, pois escribiría o que está pasando ahora mismo, non? Barcos con cotas ridículas, que chegas a terra inspección por aquí, que despois que vas a vender, é o malo de todo, que é o teu país, e non vale, despois de sacrificarte, porque se le dixéramos, bueno, non levo pa terra sarda, tiro a sarda ao mar, levo 5 kilos de pescadilla, 4 kilos de faneca, porque me van a valer, porque é peixe, pero non, porque ao lado, na mesma lonxa, temos o salmón de Noruega, temos a panga da lá da casa de Dios, temos a tilapia de non sei que, e ao final o noso peixe non vale para nada. Ese é o problema, é que temos tantos problemas e tantos arroutías que... Que tempo de alternativas. Sí, e bueno, eso, os meus compañeros dicirlle que xa é hora de despertar, joder, e non apoiar sempre os mismos, non, os que nos desgracian. Eu creo que isto, o que nos valiou tamén, todo isto que nos aconteciu, nos está acontecendo nestes últimos 5 anos, é para eso, para que a xente desperte, non? Pola cabeza, tac, hostia, que está pasando aquí? É que está aí xente que nos está gobernando, que está dicindo que está a favor nosa, e nos está machacando, non? Isto ten que acabarse. Eso esperemos, non? Esperemos que sea. Bueno, esperemos que sexa así. Xosé Iglesias, moitísimas gracias, dalle as gracias seguido, por favor, no Facebook. Nada, xa sabes, dade yo compartir e todo eso. Bueno, eu quería darche as gracias a ti, porque eu desde que te coñezo tamén, que apareceches así nas redes sociais, vesote que creo que os mariñeiros estaríamos moi honrados incluso de nomearte se puderas ser conselleira, non? Eu creo que serías a nosa conselleira de pesca ideal, non? Porque estás aí ao pé do cañón. Estou moi ben a miña casilla facendo isto. Bueno, pois nada, moitas gracias, Pilar. Nada, gracias a ti e gracias por explicarnos todo isto e moita sorte, moita forza pois para seguir loitando como faz
nas redes e Morreremos, espera... querramos ou non, eu polo menos, morreréis sendo lobo de mar. Ben, e gracias polos teus vídeos porque me alegran as mañás, Bueno, son a ver, os fermosos. vídeos é que a mí me gusta enseñarlle a xente a maravilla na que vivimos, non? Porque é maravilloso sentarse nunha mesa e comer ese peixe tan sabroso que temos, pero tamén a mí me gusta que a xente vese o mar dende a nosa respectiva, non? Que é sería para facer un turismo aí, pero de 5 estrelas, un turismo así de 5 estrelas. Bueno, gracias. E, veña, a compartir o vídeo, vale? Veña, chao.